A esta iniciativa se lle presentaron tres enmendas, una do Bloque Nacionalista Galego, una do Grupo Socialista e outra do Grupo Popular, sobre as actuacións que debe levar a cabo o Goberno galego para resolver as deficiencias que presenta o Centro de Saúde de Mugardos. Para defender esta iniciativa, ten a palabra a señora Solla. Gracias, presidenta. Pois un centro de saúde máis que ven a esta comisión pola falta de mantemento de anos e pola falta de asunción da Xunta de Galicia das súas responsabilidades en materia de atención primaria. Xa temos denunciado nesta comisión en moitas ocasións como a atención primaria foi probablemente unha das máis perxudicadas dos recortes dos últimos anos. Pero ademais súmase a que existía unha falta inadecuada de mantemento en moitos edificios. Estamos falando do Centro de Saúde de Mugardos, que é un centro que, como moitos outros, ten xa moitos anos. Este foi rematado no ano 89, como dicimos na iniciativa, e as dependencias non estaban na súa totalidade de inicio adecuadas á atención primaria, é dicir, se utilizaba a o andar superior e o baixo estaba pois adicado a outro tipo de mesteres. Co paso dos anos se foron incorporando consultas a esta parte baixa do centro e finalmente pois a práctica totalidade do edificio está adicada ao centro de saúde, queda algún cuarto con algún, bueno, con algunha cousa almacenada, pero en xeral se utiliza todo para atención primaria. De feito, eu estive en alí e puiden ver como estaban as divisións do centro. A realidade é que o centro a día de hoxe presenta moitas deficiencias que, no seu momento, dado que aínda era o de titularidade municipal, os asuntos máis, digamos, urxentes ou graves xa foron subsanados por parte do goberno municipal, o problema é que hai deficiencias estruturais importantes que ten que facerse cargo, obviamente, a Xunta de Galicia. Entre as máis importantes, porque habería moitas cousas que facer, pero na iniciativa solicitamos as mínimas para que o centro funcione con total normalidade, están, por unha banda, a falta de accesibilidade no centro. Bueno, é unha cousa xeral de case todos os centros de saúde antiguos na Consellería de Sanidade e é moi lamentable porque teñen barreiras arquitectónicas. Os baños que están na entrada non son accesibles para as persoas con mobilidade reducida ou en cadeira de rodas e son os que hai no centro de saúde. Os da planta baixa tamén teñen dificultades e a comunicación entre as dúas plantas faise somente por unhas escaleiras internas que obviamente non son accesibles. Afortunadamente conta cunha porta exterior e por aí se pode entrar, pero hai que ir por rodeando todo o edificio, chova ou faga o tempo que faga. E obviamente, cando un está pois en extraccións, por exemplo, e quere ir unha consulta, ten que dar toda a volta polo centro de saúde. As escaleiras, a verdade, que son estreitas, eu estiven alí, e perigosas, e os traballadores e traballadoras teñen relatado xa caídas de algunhas persoas nas escaleiras. As consultas inferiores, ademais, teñen unha división moi pouco adecuada, o centro non é pequeno, o problema é que está dividido de tal maneira que non é, digamos, funcional e se necesitaría unha división que parece ser que foron incluso xente, non sei se en algún momento da consellería, pero das diversas organizacións, as diversas administracións e todo o mundo dixo que a división e a obra que habría que facer na planta baixa era unha obra pois menor, é dicir, que non comportaría grandes gastos nin tan sequera. Despois, outro aspecto importante é a instalación eléctrica que dá moitos problemas, está obsoleta e habería que mudala enteira e probablemente algunhas tubases. No ano 2013 o Concello sustituir a caldeira do centro, pero aínda a día de hoxe as instalacións deberían ser mudadas no conxunto. E o fundamental, que ten un problema na grande parte dos centros de saúde de todo o país, a cuberta do centro, é dicir, o tellado. No ano 2013, a arquitecta técnica do propio Concello reclamaba medidas urxentes para ese tellado porque hai filtracións, chove nalgúnas consultas e había goteiras. Nese momento xa se fixo e deixaron de chover dentro do centro, pero sigue existindo, como se indicaban en 2013, a necesidade de cambiar a cuberta enteira, que eso si debería asumilo xa a Xunta de Galicia.
Non se pode estar traballando entre humidades, con frío, con problemas eléctricos e independencias que non son adecuadas, porque, ademais, repito, o centro pois, ten unha superficie que permitiría facer outro tipo de divisións e ter unhas consultas máis amplias. Non se está pedindo nesta iniciativa un novo centro de saúde, se está pedindo que o que se teña se manteña, porque, desgraciadamente, a falta de mantemento durante moitos anos nos centros de saúde levaron a unha situación actual na que grande parte deles, por todo o país, teñen unhas deficiencias tremendas e, evidentemente, canto máis tarden en subsanarse, máis deterioro e máis problemas vai haber. De feito, ter humidades nun edificio durante anos pois é un motivo de grande deterioro de calquer tipo de estrutura. Aquí se piden cousas mínimas, accesibilidade, que se mude a cuberta do centro para que deixe de haber humidades e que se muden as necesidades pois máis básicas. E o dicimos na parte resolutiva, reforma da planta baixa do soto, instalación dun ascensor e reforma dos baños do centro atendendo a accesibilidade, e instalación eléctrica e cambio de cuberta. Eu creo que o mínimo, xa non se piden grandes cousas. De feito, o Pleno Municipal do Concello de Mugardos vende aprobar por unanimidade unha iniciativa que, entre outras cousas, reclamaba precisamente estas obras a Xunta de Galicia. Non se pide unha grande cousa, sino que se faga algo para que o centro non se siga deteriorando e este viable para unha atención sanitaria de calidade. Creo que foi a pasada semana, non foi máis dunha semana xa, o Pleno Municipal e todos os grupos, o 29 de febreiro, estiveron de acordo en esa moción que pedía pois, que se sustituíse precisamente ese tellado, a reforma da planta baixa e dotar de accesibilidade que prácticamente o que se solicita Alternativa Galega de Esquerda nesta iniciativa e, polo tanto, entendemos que non vai haber dificultade en aprobala e entendemos tamén que o orzamento necesario pois, estaría contemplado dentro do orzamento actual da Consellería de Sanidade para a reparación de centros de saúde. Máis nada por agora e moitas gracias. Moitas.